gracias a todos as amigas e os amigos cuánticos que estades hoxe xa aquí, neste día tan especial como é o lanzamento do Polo de Tecnoloxías Cuánticas de Galicia. As tecnoloxías cuánticas son tecnoloxías disruptivas baseadas na física cuántica con un grande potencial para mellorar os sistemas de computación, comunicación e sensores tradicionais dunha maneira revolucionaria. Un volumen de negocio que está previsto para 2023 que sexa de 13.000 millóns de euros e unha previsión para 2027 de 42.000 millóns. Galicia e España non poden e non deberían quedar alleas a esta realidade. A nosa visión, como vemos, noso polo é como un referente europeo en tecnoloxías cuánticas para 2030. Conseguir un impulso disruptivo das tecnoloxías cuánticas en computación e comunicacións en Galicia e España para o avance da ciencia, da tecnoloxía e da economía para o beneficio da sociedade. Algúnas das áreas nas que se poden aplicar son automoción, logística, aeronáutica, fabricación, biotecnoloxía e farma, telecomunicacións, finanzas, pero moitas outras potencialmente. Estánse a facer moitos esforzos en identificar e investigar múltiples posibles aplicacións. Isto pretendemos que sexa un esforzo de Galicia. É fundamental a participación e colaboración do maior número de entidades relevantes. No CESGA estamos traballando en computación cuántica desde fai máis de 5 anos. Temos experiencia en computación de altas prestacións dende 1993. Temos un novo grupo de investigación en computación cuántica que xa está funcionando e que está investigando en temas de algoritmos híbridos clásico-cuánticos, algoritmos cuánticos puros e algoritmos quantum-inspired. Queremos fomentar as vocacións STEM na ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas enfocado nas tecnoloxías cuánticas. En canto a investimentos, hai un total planificado de 154 millóns de euros, os cales se están executando alrededor de 30 millóns de euros hoxe en día. As tecnoloxías cuánticas están vivindo unha segunda revolución con potenciais aplicacións disruptivas en computación, comunicación e sensórica. A que dará lugar esta revolución? Nos pensamos que queremos contribuir a unha nova Internet con seguridade inquebrantable, a resolución de problemas intratables con computación clásica. Queremos contribuir a resolución de problemas moi retadores con pouco consumo enerxético, a diseñar sensores cunha precisión extraordinaria. Este é un momento de oportunidade a nivel de revolución tecnolóxica, pero tamén de captación de fondos. Galicia ten o potencial para liderar avances significativos en tecnoloxías cuánticas que a fagan un referente a nivel europeo e mundial. É clave priorizar a formación, retención e atracción de talento. Necesitamos un esforzo colectivo de Galicia para posicionarnos en termos de investigación, innovación e industria, tanto en Europa como no mundo, e debemos difundir e divulgar as tecnoloxías cuánticas á sociedade. Moitas gracias.